Son Marcos Dallo de Sarapedes, son alcalde presidente do Concello de Salceda de Caselas, na Galiza. No ano 1921 fundase aquí en Bos Aires a Federación de Sociedades en Galegas e unha das sociedades fundadoras é precisamente o Centro de Producción Agrícola do Distrito de Salceda en Bos Aires, que fora fundado no ano 1913. Para mí chegar aquí e ver esta maravilla en canto á recuperación da memoria histórica da emigración, da que todos e todos os galegos, de maneira directa ou indirecta, formamos parte, pois é, a verdade, unha pasión. E, sobre todo, é moi importante o traballo que está a facer toda a dirección da Federación, este emblemático edificio, e moi especialmente o traballo que está facendo no Museo Mega da Emigración, porque aquí preténdese condensar e consolidar un proxecto de recuperación documental e histórica que creo que é fundamental para entender o país. Fui agasallado nesta viaxe como hóspede de honor por a cidade autónoma de Bos Aires e aí decía que de alguna maneira estaba en Bos Aires seguindo o camino iniciático que o meu bisavó Policarpo de Sada Fontaíño fixo alá polo 1896. Curiosamente, meu bisavó Policarpo foi, ademais de presidente varias veces do Centro de Producción Agrícola do Instituto de Salceda, tamén directivo no ano 1929 da propia Federación de Sociedades Galegas. Por lo tanto, de alguma maneira, ese pálpito, esa paixón, e sobre todo ese viaxe iniciático, se condensa tamén na visita que fago aquí, neste magnífico traballo, que ademais visita que recomendo non só os salcedenses que moran aquí en Bos Aires, e todos os galegos e galegas, sino moi especialmente a todos aqueles e aquelas que dende a Galiza nai, dende a Salceda nai, se desplacen a esta capital bonaerense, que ademais é a capital da quinta provincia de Galicia. Por lo tanto, parabéns, felicitacións dende a Salceda de Caselas ao traballo denso e, sobre todo, entregado a favor da emigración, da súa memoria histórica e tamén da construción nacional do noso país da Galiza nai.